Coincidindo co Día das Artes Galegas 2025 dedicado á figura de Isaac Díaz Pardo, o Museo de Belas Artes súmase a esta efeméride con unha exposición temporal, a gran exposición temporal do ano, que titúlase A barca de Caronte, a travesía vital de Isaac Díaz Pardo. Comisariada polo seu fillo, Xosé Díaz Arias, e en colaboración co equipo técnico facultativo do Museo de Belas Artes da Coruña. O proxecto museográfico correrá a cargo de Xosé Luís Rei Barreiro. O título da mostra xorde das dúas grandes obras que Isaac realizou en distintas épocas sobre o relato mitolóxico da nave do barqueiro do inframundo. O tema, que insinúa a viaxe do pobo galego cara ao seu destino, evoca aquí o propio percorrido creativo do artista, que vai dende as artes plásticas ao deseño industrial. A exposición reúne cerca de 150 obras que proveñen na súa meirande parte da colección atesorada pola familia Díaz Pardo, a que se unen pezas de outros prestadores, tanto privados como institucionais, o Concello da Coruña, o Museo de Pontevedra, a colección de arte Abanca, a Fundación Lixo e Ane, a Fundación María Xosé Jove e a Real Academia Galega. Así mesmo, o Museo de Belas Artes aporta a mostra as obras de Isaac Díaz Pardo que forman parte da colección permanente. Estará aberta hasta o día 14 de decembro de 2025 e conta co impulso da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude.